fomoslo educando ben, fomoslle dando aquelo que iba precisando para que hoxe pois sea un orgullo presentar este neno, este fillo que é a Copa do Mundo de Hípica. Pero non nos debemos decirlle a este neno e tamén á cidade que non nos podemos acostumbrar. Os nenos moitas veces teñen hoxe máis do que necesitan e valoran pouco as cousas que teñen. Eu creo que temos que facer o esforzo de que isto non parezca xa normal. É dicir, cada ano que estamos aquí presentando a mellor competición do mundo como única sede en todo o Estado español e, por suposto, en toda Galicia, cada ano que pase debemos valorar moito máis o que significa volver a ser referente mundial da hípica na nosa cidade. Pois debemos esforzarnos por seguir vendendo esta Copa do Mundo de Hípica. Non podemos permitirnos o luxo de perder grandes referentes porque, independientemente do espectáculo, do deporte, da referencia mundial, hai outro tema moi importante, que é a promoción mundial da nosa cidade e o retorno económico que para a nosa cidade deixa tamén este concurso.